Estaba por aquí, facendo cousas, e pensando no do que xa me deixaron unha vez facer un glosario, e máis esta idea de que teño novas seguidoras. Aparte de chamarme Random de pacotilla, certificada pola Mesa, porque me chamaron desde a Mesa pola normalización lingüística, hai outra cousa que uso moito é falar de radares. Radares como un sistema caciquil un pouco máis sofisticado co de antes. E isto é porque un influencer galego é que estaba cruzando aquí o da caída dos influencers. Un influencer galego que traballa de cote para a administración, cobrando, que lle pon ao vídeo os logotipos e todo iso, que xa nos indica que está cobrando diñeiro público. Un día comentoume, porque eu nomeei no de que estaba outra vez nun festival e tal, comentoume nun vídeo en YouTube que se eu non sei poñerme nos radares onde están as persoas que teñen potestade para repartir 4 pesetas, non é culpa dos que sí. Estaba agora facendo unhas cousas pensando na caída dos influencers e nunha cousa que a min que non é nova, non é nova, só que co tema influencer vese como todo na rede amplificado. O diñeiro público, cando sai un concurso de calquera cousa que se vai facer, as empresas concorren a ese concurso e é todo transparente. Hasta aí. E despois, como a empresa o gasta, canto lle paga un, canto lle paga outro, xa non é o mesmo. E hai unha cousa no mundo influencer que todo se andará. É que o influencer, que ao mellor é tan random de pacotilla como a min, ten un caché. E existen unhas cláusulas de confidencialidade, porque este que me quere denunciar a min, se soubese a metade do que eu sei da vida e de xestión económica, pois ao mellor non dicía esas tonterías. Teñen unhas cláusulas de confidencialidade na que non poden dicir o que cobran, porque claro, se non a axencia despois venlle o outro, como que aquel lle pagas 5.000 e a min, sí. E ademais protexen tamén a axencia de que outras axencias saiban con que marxes está xogando. Isto eu non vou dicir se está ben ou mal. Agora, eu veño do mundo comercial. E isto é pura estrategia. Iso é capitalismo puro e duro. As cláusulas de confidencialidade non benefician a ningún influencer. Benefician precisamente que o radar poida funcionar sempre en beneficio seu. Que non veña o outro reclamarlle, que non veña outra axencia e diga, hostia, está xogando con estas marxes, pro ano que ven nós podemos, sí, concorrer aí a tal, é así, éche todo unha enxorria do carallo, porque polo pan baila o can, a malo influencer, a malo radar tamén. E nesas cláusulas de confidencialidade, por exemplo, os influencers non poderían dicir que se contratan a dedo porque é diñeiro público. Esta era a miña denuncia desde o principio, que eu viña facendo con moita reviravolta. Digo, arre carallo, sempre contratan os mesmos e tal e cual. Que non era por min. Parece que leva uns días que as axencias galegas fanse máis visibles. Un pouquiño máis. E iso é porque o algoritmo está vendo que se moven, non? E daquela bótachas. Eu creo que as axencias galegas, normal, teñen medo que ese fenómeno se dea tamén a nivel local. Pero que eu creo aquí que máis medo ten son os de la gallejidade, que dixo eu. É que hai unha cousa co diñeiro público en Galicia. Para acceder a él, as normas veñen postas polo PP, que tanto critican. Quero dicir, a subvención saiu aí, sí. E isto, este é o paquete económico e estas son as condicións.
E ninguén lle fai ascos a ese carto, sabes? Nin as condicións, tampouco. Parece que non lles fan, porque a miña crítica inicial era as condicións. Este é un diñeiro público. Como o estamos repartindo? Que condicións estamos poñendo? O radar, a axencia. Que lle exiximos á axencia para cumplir, por exemplo, os dereitos culturais dos que falan os do BNG? Que lle dicimos agora aos do PP? Sí, vale, dalle o diñeiro ao radar, pero ponlle outras condicións. É unha certa transparencia. Certa. Eu creo, isto, casi non sei se poñer así unha bola de cristal, é unha predicción random de pacotilla, e o mundo este do influencer vaise ter que regular. Eu vexo así. É dicir, ti, autónoma, sí, que estás aí facendo o que ti sexa, e ao final é unha empresa, é que igual és o mesmiño cada que fai as unllas no seu asunto, sí. Non és unha estrela cultural, e non és, que é unha cousa que criticou en Cuba Karima Oliva, non és unha figura intelectual que representa nada. Ti és unha empresa, unha autónoma, que agora, mira, vas facer un traballo, contrátante, eu que sei. Como se eu chamo electricista para cambiar as lámpadas. E ten que haber unha certa regulación. O mundo do caché tense que acabar. E ten que haber unha certa regulación precisamente xa non polas empresas, porque mira, as empresas facían isto, se a mí me contrata unha empresa e hipotei, canto queres? Se lle dixo 20.000, vos quere dar. Sabes? A vos que vos importa. Sabes? Diría, a vos que vos importa, que é un acordo que teño cunha empresa. Pero, unha vez que as administracións entran a este novo forma de autoemprego, que é o influencer, e o diñeiro público entra en xogo, pois para min, ten que acabarse o caché. Ten que haber unha regulación das tarifas. Non sei como, porque isto é algo novo, eu non sei como. Pero terá que haber unha regulación. Especialmente cando o diñeiro público entra aí. E podemos ver claramente como a uns malos outros parece que non queren ser transparentes. E aquí, cando eu digo PP de BNG Plus, é cando ves as axencias, sí, moi de la gallejidá, parecen. E o tema lingüístico, porque o PP da Xunta tamén fai a política lingüística, non? E levan o tema lingüístico e daquela collen influencers que son dos que defenden o noso. Pero son as políticas lingüísticas do PP, sabes? E cando van redactadas nunha subvención para un radar, para o radar xa non vexo os amigos queixarse. Se ve que os que están no radar, cando lles corre para o peto, parecelles ben as políticas lingüísticas de... Ponlle un adhesivo en galego, sí. E isto xa é promoción do galego, di o PP na Xunta. E os de la gallejidá din, bueno, pois veña, se cobro eu, chamámoslle defensa do galego. Aí entran no xogo de crear unha fantasía de que se fai algo, non? Pola lingua. Home, cobraches ti. Mira todo o que fixemos pola túa lingua, sí? Que non che vou dicir por onde debe estar pasando para levar do radar, pero bueno, eso xa sería falar mal.